Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe están con nós as Jarbosas do Piñeiriño. Temos primeiro a súa presidenta, Marilo Ramos. Bos días, Marilo, gracias por vir ata aquí. Gracias por convidarnos, a verdad. Para nós é un placer estar aquí. Pois contame, como comezaron as Jarbosas? Cando comezastes a formalas? Pois a verdade é que levamos moi pouquiño como asociación, sí. Empezamos o ano pasado un pouco por unha demanda que tiñamos un grupiño moi reducido de mulleres de recibir clases sin ánimo de ter que subir a un escenario, nin ter que gastar cartos en roupa tradicional, solo por o mero feito de aprender, pasalo ben e convivir entre nós. De aí surdiu a idea, empezamos pouquiño a pouco e a verdade que estamos moi contentas, se ve que non era unha necesidade solo de un grupiño reducido, porque hoxe somos unha asociación... Cantas sodes hoxe? Non chegamos a 40, pero por pouquiño. Non sei se 38 ou 37, algo así. E hai distintos niveis, distintas idades? Pois sí, bueno, temos a Xoia da Corona, que son as mini jarbosiñas, que son de 3 a 6 anos, tocan, cantan, cando se poñen a bailar, bailan, se nos cae a baba a todos. Temos un grupiño de 11 mini jarbosiñas, que a verdade que non está nada mal. E sodes solamente jarbosas, non hai jarbosos, entendo, non? Non, a ver, a maioría somos todas mulleres, pero non, nos estamos abertas, sí, hai 3 homes. Entre 37 mulleres. Sí, 3 homes. Temos un en pandeireta avanzado e 2 en baile. E podes entrar dende cero, quero dicir, sin saber nada? Podes aprender dende cero ou hai que saber un poquinho? Non, podes entrar dende cero. É que temos varios niveis de... A ver, isto empezou sendo un nada, pero hoxe temos 3 niveis de pandeireta, de iniciación de cero, que se as escoitas tocar agora, claro, empezaron en outubro, se as escoitas tocar agora non dirías que son de iniciación, ni moito menos. Perfeccionamento, que son as que empezaron o ano pasado en iniciación, e avanzado, que son as que saben un pouquiño máis. Eso en pandeireta. E en baile temos 2 niveis. De iniciación de cero e un pouquiño mellor. Tampouco se lle pode dicir avanzado, pero bueno, sí un pouquiño mellor. E onde ensaiades? Cantos días a semana? Ensaiamos un día a semana, os xoves, e ensaiamos no local do Piñeiriño, que nos lo cede a Asociación Breogán, a cual estamos, vamos, eternamente agradecidas, porque super colaboradores, super participativos, están abertos a calquera proposta que nos lle facemos. Pasamos os principios sempre son moi duros, pasamos momentos, bueno, en fin, fastidiadiños, e sempre estuveron aí apoiando. A verdad que un 10, o sea, unha dos nosos grandes acertos foi petarnos a porta na Asociación Breogán do Piñeiriño. E contame esos primeiros momentos, por que foron tan complicados? Pois foron complicados porque en realidade éramos un grupiño de amigas que eso, como dixen antes, tiñamos unha necesidade, pero non tiñamos onde caernos muertos, o sea, non tiñamos nin local, nin cartos para pagarlle unha mestra, o sea, foi así todo... Bueno, a principio apuntouse xente, andábamos sempre como moi aquí, a nada que se daba un de baixa, pois pasábamos aquí, o sea, era así. Bueno, sí que foron momentos duros, pero a verdade que somos un grupo moi resiliente, o sea, con moita capacidade de salir hacia adiante. Todo o mundo colabora, cando hai algún momento de necesidade sobran as maus para, sabes, para axudar e para... Eu estou moi orgullosa deste grupiño, sí, a verdade que sí. E que cuota hai para estar ali? Son 25 euros por aula. Se queres pandereta e baile, serían 50 euros. E logo fixemos un guiño ás familias, de momento un guiño pequeniño, porque, a ver, levamos 5 meses como asociación, entón, eso, un guiño moi pequeno. Pero, bueno, se son 3 personas, en vez de 25 pasaría a 20, se son 4 personas, en vez de 20 a 15, se son 5, iríamos así reducindo o número de personas da unión familiar.
Bueno, temos algunha de 3 e de 4, sí. E dixéchesme ao principio que vos queríades xuntar para tocar sin ánimo de ir a actuar, de subirvos a un escenario, pero sí que facedes cousas. Por exemplo, ides facer agora o 13 de xuño a primeira foliada do Piñeiriño. Sí! Contame un pouco de que vai ir iso. Ai, tocaches aí a llaga! Bueno, eso é a nosa ilusión. Ahora mesmo estamos ilusionadísimas con eso, dando todo, dedicándolle máis horas das que temos, e apostando por unha foliada participativa, unha foliada na que poda vir todas as asociaciones de Vilagarcía e dos arredores, donde podan estar as artesás do mundo tradicional. Tamén será un sitio onde poder comer e pasar o día tipo romería, con unha foliada aberta. Tamén queremos levar un grupo, pero está todo moi verde. Está todo moi verde, pero aí estamos con moitísima ilusión. Fainos moitísima ilusión. En Vilagarcía non hai ningún evento que sea unha foliada como tal, o sea, dedicada ao mundo tradicional. No Piñeiriño menos todavía, claro. E temos un espacio ali no Piñeiriño que é de luxo. Podoche explicar, pero non sei como se chama. Queda moi perto do instituto que hai ali cerca. Indo para ali hai unha zona que ten unha cancha de baloncesto, que logo ten unha zona arbolada e un trociño así de parque infantil, pois aí o imos facer. A teoría é na cancha poñer unha carpa, na parte de arriba que sea zona de comer e de foliada libre, aínda que na carpa tamén. Na entrada pois irían os artesás e os xogos tradicionais. Queremos facer tamén varios obradoiros. Bueno, está todo moi verde, podeche contar cosas que logo ao final non salen, porque soñar non custa gasto. Non dá gasto. Entón, de momento, estamos nun soño, a ver que se pode facer realidade, non? Estamos petando en varias portas, estamos petando na porta do Concello, de Diputación, e queremos petar tamén na porta da Xunta, que aínda non o fixemos. Bueno, o Concello parece que pode ser colaborativo, si pode colaborar en isto. Diputación pouco, porque non ten moitas axudas para o que son asociacións culturais, que é a nosa, si para veciñais, si para deportivas e así, pero para culturais pouco. Entón, bueno, a ver que podemos arañar de aí. E imos ir porque nos temos... Claro, pouco. Non temos un can. E aparte desta foliada así grande que queres organizar, tamén facedes foliadiñas, non? Que diferencia habería entre a foliada que queres facer e as foliadiñas? As foliadiñas realmente somos nós que nos juntamos para tocar, e quen se quera sumar, estupendo, o sea, non é máis que eso. Nos sempre o deixamos aberto a toda aquela persona que quera participar. De feito, o solemos colgar en redes para que aquelas personas, porque a ver, dentro do mundo tradi, a xente cando sabe tocar quere ir ás festas a tocar, porque hai esa inquietude, sabes, de tocar e de bailar e de xuntarse. Entón, pois eso, nos sempre as deixamos abertas, pero realmente somos nós que nos juntamos para tocar en algún sitio, en algún bar ou en algún tal. Tamén fixemos e facemos algunha presenza por exemplo, en centros de día, vale? Pero é casi como un ensayo, vale? É solo por estar e por alegrar un pouco a tarde e por, bueno, pois eso, por colaborar un pouquiño, non? Sí. Pero sempre sin ánimos de protagonismo, nin de subirnos a un palco, nin de ter un repertorio aí pechado, sabes, o sea, nos cando imos ao centro de día, a xente maior toca con nós, o sea, nos collen as panderetas, bailamos con eles, o sea, que decir, é un estar a gusto, un participar e un estar ben. Despois de cada cousiña que facemos desto, pois sempre nos juntamos en algún sitio e continuamos a foliada nós. Xa para rematar ca túa parte, antes de falar ca secretaria, pois contame que é o máis complicado de ser presidenta das Jarbosas, que obstáculos son os máis complicados de salvar? Eu teño que decir que temos unha equipa directiva de 10. Entón, ser presi non me está costando absolutamente nada. O sea, eu son presi como podía haber sido calquera delas. Fun un pouco a dedo, o sea, ti de presi? Bueno, pois eu de presi, dame igual. Pero eu fixen o mismo, pois ti de secre? Bueno, pois eu de secre. O sea, que
Quero dicir, é unha equipa super... como te diría eu? Super traballadora, colaborativa, e está o que faga falta. Entón, somos unha equipa. Eu son presi, pero non son presi, o sea, estou a que faga falta. E elas igual están todas para o que faga falta, ainda que cada quen, bueno, pues ten a súa responsabilidade, pero en canto algunha delas di, ou eu mismo digo, oye, que me fai falta, xa están, o sea, o resto estamos aí. Bueno, así dá gusto. Sí, a verdad que sí. Bueno, sí, eu estou moi contenta. Moi ben, pois gracias Marilo, ahora imos falar un poquinho ca secretaria con Laura, gracias por vir ata aquí. No, gracias a vos por convidarnos. Nada, e que vaya moi ben, que saia adiante. Sí, que é o que podía antes, sobre todo o da foliada do 13 de xuño, que dades todos invitados. Perfecto. Bueno, xa estamos ca secretaria das Jarbosas do Piñeiriño, Laura Suárez, bos días, gracias por vir ata aquí. Gracias María, igualmente por convidarnos, a verdade é que unha maravilla poder estar aquí hoxe. Bueno, alegrame moito. Pois quería preguntarche polo Nadal, porque polo Nadal fixestes unha... Bueno, pois fostes polo Piñeiriño, cantando, e o que nos contaba a presidenta, non? Animando a xente a que se unira a vos. Sí. Contame como foi, como participou a xente... Pois mira, a verdade é que foi unha iniciativa que xurdiu este ano, porque é un pouco algo que nos gustaba recuperar, non sabemos a ciencia certa se nesta zona de Vilagarcía se facía, pero é certo que hai moitas zonas a nivel Galicia que se fan cantos, o que lle suelen chamar ou as xaneiras ou cantos de Nadal. E dixemos, bueno, pois, por que non nós tamén? Entón, pois, fomos falar un pouco cos bares, cos comercios que abrían ese día, para dicirlles, oye, vamos a ir tocar, avisámosvos, porque, bueno, facemos barullo. Entón, bueno, pois foi así, decidimos un pouco pois, o repertorio, que nada, era un canto de Nadal que tiñamos xa ensaiado en aula, e logo pois, un pouco do noso repertorio xa máis tradicional, máis vinculado á cultura tradicional e á música tradicional. E foi así, fomos cantando polos bares, con un horario, bueno, que logo non era un horario pechado, porque claro, paras nun bar e pedinche outra, entón, pois veña, dalle outra, e outra, e outra, entón, bueno, pois fomos facendo así. Pero moi guai, a verdade que nos gustou un montón. A xente colaborando, non? Sí, uniuse bastante xente, outra moita que estaba por ali, pois nos grababa, ou nos pedía máis, ou nos cantaba. Sí, foi moi productivo, a verdade. Para repetir para o ano. Para o ano xa decidiste que repetir, non? Sí, xa é unha data consolidada. Perfecto. E tamén facedes talleres, ademais de dar as clases ali, pois facedes talleres, chamoume a atención un que vin de tocar pois con culleres, con latas, como se vos ocurriu isto? Pois mira, realmente na cultura tradicional de tocadoras e pandereteiras hai que ser realistas e é que moitas veces as pandeiretas escaseaban, entón pois o normal era tocar co que se podía e antigamente pois se tocaba con culleres, con latas, con platos, con cunchas, co que había pola casa. E é unha ferramenta e son instrumentos que realmente lle chamamos de percusión miúda porque é máis do día a día, pero que teñen unha sonoridade moi fermosa. E, bueno, tiñamos esa inquietude porque moitas de nós pois, non sabían tocar cunchas, nin culleres, nin nada, e dixemos, bueno, pois hai que facer un taller aí chulo de percusión miúda. E foi así un pouco como se decidiu e a verdade é que tivemos unha afluencia moi interesante, casi éramos cerca de 25 ou así, a meirán de partes socias, pero sí que o abrimos a que poidera participar máis xente e tamén veu máis xente. Claro, non sabía que nos talleres tamén podía participar xente que non fora da asociación. Sí, en principio, este que fixemos de percusión miúda se fixo gratuito para socios e para non socios custaba 10 euros. E podía apuntarse quen quixera. Non había necesidade nin de saber tocar nada, porque percusión miúda, ao final é cousas que tes pola casa. Xa, precisamente queria te preguntar polos instrumentos, porque decías as pandeiretas, pois o mellor non todo o mundo ten unha pandeireta, entón se nos anotamos nas jarbosas, temos que levarnos o instrumento, tedes ali, como é? Pois mira, eso é algo que estamos agora mesmo barallando, porque sí que é certo que esa necesidade, sobre todo ao comezo de curso, está aí, porque moita xente pois se anota e dice pois quero probar e ao mellor pois en 2 meses pois non continúo. Entón sí que estamos vendo de facer un pouquiño nos acopio e ter no inventario noso das jarbosas algún instrumento para que, pois eso, sobre todo a xente que empeza, pois que poida ter algún instrumento para tocar sin a necesidade de mercalo xa. Que é certo que este ano pois fomos apañando un pouco como nós podemos, pois deixábamos pandeiretas e demais e amañámonos, pero sí que a nosa idea é ter un pouquiño nós aí
pois un inventario de pandeiretas ou de outros instrumentos. Non sei ti cando empezaches a tocar, se empezaches moi pequena... Pois mira, eu empecé moi pequena, sí, pero realmente parei, pois, a adolescencia, que, bueno, veñen eses momentos nos que queres ir facer outras cousas e non ir a ensaio, e sí, toquei hasta os 12 anos ou así, e bailei tamén. Pero logo abandoneino e non volvín ata fai 3-4 anos, Bueno, máis pero ou non menos. se olvida, supoño, non se olvida. Claro, pero para empezar, mellor xa cunha edad un poquinho máis avanzada, é máis difícil, entendo, non? Non necesariamente, realmente. A ver, un pouco de ritmo sempre hai que ter, pero non é necesario. Este ano o grupo que che comentaba antes, Mariló, de iniciación empezou de cero, había moitísimas delas que nunca habían collido unha pandeireta na vida e agora se as ves dices, ni de broma, o sea, non parecen de iniciación. Claro, e que é o máis difícil, dirías ti, de aprender a tocar a pandeireta e do baile tamén, que é o máis complicado? Ai, o máis difícil. De pandeireta, quizás aprender que tes que mover a man dominante, porque ti cando tocas pandeireta agárrala coa man dominante e tocas coa man non dominante, pero esta tes que movela igual. Entón, claro, esa parte de coordinar a man que toca coa man que se ten que mover quizás sexa máis difícil nun comezo, pero unha vez superada esa barreira, logo é aprender a tocar pois, diferentes compases, pasodobles, xotas, muñeiras, un pouquiño hai como unha secuencia, aínda que logo pois, cada mestre fai un pouco, pois eso, cada mestre ten o seu libriño, pero realmente todo o mundo pode empezar de cero independentemente da idade que teña. E no baile que sería o máis complicado? Eu que son moi arrítmica. Bueno, non creo. Pois non sabería dicirche. Quizás nun primeiro momento penso que pode ser aprender a identificar o que está soando para saber o que vas a bailar. Porque non é o mesmo o ritmo de xota que o ritmo de muñeira, por exemplo. Entón, saber identificar eso para ver o ritmo no que vas é como máis complexo primeiro. E que crees que aporta estar nun grupo como as Harbosas? Ai, bueno, aporta moitísimas cousas. Eu é que agora mesmo vexo como, non sei, o meu lugar o meu fogar, porque estou deseando que cheguen os xoves, sempre se genera un ambiente moi chulo, todas as socias e socios veñen con moitísimas gañas a clase e logo para min o que máis me encanta é que aprendo moitísimo nas aulas para logo poder ir a unha foliada e sacar un punto ou decidir, pois veña, non está tocando ninguén, pois veña, arrancamos nós aí. Sí. E con o traballo xa de como secretaria ou así, que sería o máis complicado, que lle preguntei tamén a Mariló? Pois non che podo decir gran cousa, porque realmente as miñas funcións están un pouco máis encamiñadas ao tema todo de xestión administrativa, papeles, solicitudes de subvencións e demais cousiñas, aínda que, bueno, tamén me encargo das redes, e é que non sei dicirche, o sea, eu o vexo como algo cómodo, tampouco me supón un esforzo a maiores pois, da miña vida profesional que xa teño, entón, e como é algo que me gusta. Claro, sarna con gusto non pica. Sarna con gusto non pica, efectivamente. Xa para rematar, pois como animarías a alguén que estea pensando en dicir, bueno, métome ou non me meto, que lles dirías para que se animen a estar con vos? Pois mira, eu diríache que principalmente porque a foliada como tal é a festa definitiva, o sea, eu estou convencida, nin ir de bares, nin nada, é a festa definitiva. E ir a unha foliada e dicir, ostras, que ben baila esta xente, que ben toca esta xente, eu quero aprender. Para min é o culmen de todo, non? E poder desfrutalo tamén e sabendo o que faz, está moito máis chulo. Entón, quen se anime, que se anime porque é super divertido, vamos. Bueno, pois deixámoslo aí, que se animen a ir con vos e a convertirse noutra Harbosa máis. Outra Harbosa. Outra Harbosa máis. Pois moitísimas gracias, Laura, por Moitas gracias a ti, María. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.